Esta é a historia que se sostén no recordo dos teus ombros. Nesa parte da cidade que se nega a dormir porque nós non o facemos, e no desexo de reclamarlle ao Estado que nos conceda unha baixa por amor. Esta é a cara dura que propoño en teu corpo máis débil. Somos nós rifándonos os parques ou eu dormindo aínda na mesma cama na que te botaba de menos. A película vai diso, da posibilidade dunha noite enorme, da esperanza de que o verán dure 5 anos máis e de que saias da seguinte porta, da seguinte, non de calquera. O noso proxecto é un proxecto para levar poesía a xente que nunca iría a un recital de poesía. Entón, é un espectáculo que está baseado en unha gran parte en unha narración oral que facemos así unha improvisación na que contamos diferentes historias das nosas vidas de poetas. Despois ten poemas que recitamos con música e despois ten poemas que recitamos como se recitou toda a vida, un pouco e algún xogo co público. Cando vimos os centros de ensino sempre facemos participar ao público e cando vamos a bares e eso tamén. Entonces é un pouco así unha alegría, un recital de alegría. Sí, ten de todo, ten así a parte sentimental e despois unha parte así máis alegre. María Lado e Lucía Aldao conforman Aldao Lado. Hoxe estiveron no IES Lama das Quendas de Chantada co alumnado de cuarto da ESO e primeiro de bacharelato. Axudámonos de iso da música, eu canto mentres María recita e tamén tiramos bastante do humor, que é algo que tamén facemos debaixo do escenario, pero bueno, en riba do escenario témolo presente, non pois facer introducións de textos que poden ser un pouco máis serios, facelas así chisposas, comentar o que nos acaba de pasar antes de subir ao escenario, de tirar así un pouco pois da improvisación e de temáticas así máis ou menos frescas para non facer así pois para que non sexa aburrido nin serio demais. Este espectáculo forma parte da Semana da Poesía deste centro e integra unha das múltiples accións preparadas polo alumnado. As nosas experiencias aí en institutos, en xeral con xente moza, é moi boa, sí. Aí a xente nova, pois conectamos bastante, está ben. As dúas escribides poesía? Si, as dúas escribimos poesía, María ten publicados unha chea de libros e eu no meu caso non publico, vivo simplemente de, son unha poeta oral, digamos. De onde vos ven, esta afición e tamén profesión, non? Pois realmente eu sempre conto que eu comecei a escribir, escribo poesía e tamén narrativa, teño cousas publicadas de narrativa. Eu realmente comecei a escribir gracias ás miñas profes, tamén ao ambiente familiar así da miña casa, pero sobre todo ás profesoras que tiven, especialmente a partir do instituto, que é unha cousa que sempre compartimos cos alumnos de instituto, co alumnado así dos centros, cando imos sempre yo contamos. A min animárome moito a escribir, recibí moito apoio para presentarme a premios, eu creo que me vende aí e de que eu sempre fui unha nena moi lectora. De onde vides vos? Eu da Coruña. E ti? Eu son da Costa da Morte, dunha vila que se chama Sé, pero hai xa moito tempo que vivo en Vigo, en Coruxo. Un saludo pos meus veciños de Coruxo, que nunca me veñen ver aos recitais, pero aí están. Como eu te amo. Home, se te vai antes do verbo, porque non vas a explorar. Como eu te amo. Pero o principal ven agora. Convéncete. Convéncete. Aí está. Ninguén te amará. Neste caso, é polo ninguén, que o pronome pasa parte do verbo. Ninguén te amará.